A Comisión Provincial de Vivenda reunida onte pola mañá aprobou a reapertura do procedimento para iniciar unha nova quenda de adxudicación e sorteo das vivendas públicas en regime de lugar para mozos en Xantada. Os adxudicatarios destes pisos, situados en edificios rehabilitados do casco histórico Xantadino, no primeiro sorteo rexeitaran finalmente as vivendas. Dende aquela continúan valeiras e os novos axudicatarios serán as persoas escritas debidamente no Registro Galego de Demandantes de Vivenda que cumpran os requisitos establecidos. Duas das vivendas vacantes atopanse neste imoble da Plaza do Cantón e as outras seixacaron do Concello, na Rúa Daniel Vázquez Bó. Dende o Instituto Galego de Vivenda e Solo confirmaron que se inicia o proceso e en vindeiras datas procederase a publicación dos novos axudicatarios provisionais e posteriormente o sorteo das vivendas.